O BNG de Vilagarcía volve a mobilizarse a favor da sanidade pública. No ato de hoxe, a formación colocou unha pancarta no ambulatorio de San Roque para reclamar a volta da atención básica presencial. Unha vez máis, seguir reclamando que nos atendan presencialmente, que contraten máis persoal e que esta vergoña que vemos día tras día nas colas dos ambulatorios e demais pois se acabe, non? Ademais de colocar a pancarta, a formación tamén estivo recollendo firmas para levar a reivindicación ao Parlamento galego. A recollida de firmas está disponible en todas as farmacias de Vilagarcía, Agasna da Rúa, Castelao. O prego de sinaturas tamén recolle a reapertura do Centro Médico de Vilaxoán despois dunha nova negativa da Consellería. Estamos valorando cos distintos colectivos pois cales poden ser as seguintes accións a levar a cabo para facer presión dentro das posibilidades, e ali creo que están tamén na farmacia e no centro social. Sabedes que ademais a xestora de veciños que teñen agora tamén fixo uns pregos de sinaturas que eu creo que non son incompatibles, sino ao contrario, canto máis pois puidamos aportar moito mellor. A líder da formación en Vilagarcía tamén lamentou a falta de previsión da Xunta coa campaña da vacina da gripe. Unha cuestión máis, non, a engadir nestas eivas que vemos que era predecible que con esta pandemia foran moitas máis persoas as que se viñeran vacinar, e unha vez máis pois pillou en roupa interior á Xunta e non tiña os deberes feitos á hora de ter unha previsión de vacinas suficientes para toda a poboación. Dende o BNG están estudando outras formas de reivindicación para evitar as mobilizacións dada a situación sanitaria actual. Dende a formación animan a xente a reclamar polos seus dereitos e póñense a disposición da veciñanza para axudalos.